Chegado a este punto, vou dicir unha cousa que me parece moi importante. E hoxe sí que vos vou pedir que non fagades scroll, que as coitedes, e despois seguide a vosa vida. E pensades sobre iso, ou non, pero escoitádeo. Hai un festival en Galicia que eu non sei nin como se chama, nin onde é, pero no ano pasado vinllo a unha destas influencers galegas de grande relevancia e premiada da promoción do noso. Nese festival eu só coñezo o seu reel. As persoas van co mandilón de cadros en remolques de tractores e así, como é unha cousa moi rural e moi así. É unha festa así. Eu pensei en Frantz Fanon. Frantz Fanon di que o pobo colonizado no último estadio da autodestrucción caricaturízase a sí mesmo. E pensei moito nisto, porque ese festival pareceme o feito de que alguén moi relevante o poña así como algo que nos representa, moi interesante para analizar desde Fanon. Collemos o estereotipo rural da señora con mandilón e da xente do tal e do tractor e facemos unha festa ca nosa música con unha especie de ensalada de toda a gallejidade e ademais promocionámoslo e damoslle visibilidade. É unha caricatura do pobo galego. É unha caricatura que reúne todos aqueles puntos visibles estereotipados da persoa galega. Cando este ano tamén vexo a Cija Ensino saindo á rúa a reivindicar disfrazados de vellas enloitadas, outro estereotipo, xunteino con aquilo dos mandilóns e con que sexan as persoas que se entende que mellor nos representan como pobo, as persoas que loitan polo noso, deciden, que diría Fanon, deciden en por sí caricaturizarse daquela forma que o colonizador dixo que éramos. Un pobo de aldeanas, de paletas, de vellas enloitadas, señoras que están na leira con mandilóns. E créano, e despois todo o aparato de defensa da nosa lingua e da nosa cultura dálle visibilidade a iso. Proxecta o pobo como unha caricatura de si mesma. Todo ese estereotipo que tantas veces criticaron as élites locais, diría Fanon, a nova burguesía, cólleo e deciden por si proxectarse deste modo. E ese sería, según Fanon, o último estadio. Pasaríamos xa directamente a caricaturizarnos e isto é o que consigue acabar de destruir a lingua e a cultura. E eu aquí fago un chamado a que a xente baixe da roda e mire a roda. Esa roda de hámster na que andades, corredes, facedes tantas cousas que perdedes, ese centro e distorsionades para vós a realidade que somos como pobo e como país. Non somos iso. Non temos que proxectarnos como iso. Non temos que estereotiparnos
senón só vivir como se vive hoxe, cos valores propios do noso país. Era isto. Espero que me virades. E creo que debemos pensar sobre iso.